Os nacionalistas da comarca presentan as súas emendas aos orzamentos da Xunta. A educación, a sanidade ou a circunvalación de Ribeira centran as propostas. O Bloque Nacionalista Galego fixo públicas as emendas que rexistrarán aos presupostos de Xunta de Galicia para o 2022, que ascenden a un total de 5 millóns de euros. A deputada Rosana Pérez, acompañada de membros do BNG comarcal, definiu os orzamentos como unha burla. A Xunta volve a cualificar como os máis altos da historia e que a nós, desde esta comarca, esa cualificación de históricos nos parece unha auténtica burla. E nos parece unha auténtica burla, entre outras cuestións, porque acabamos de vivir un comenzo de curso donde houbo numerosas movilizacións en todos os concellos da comarca e numerosas reivindicacións após de que a propia Consellería de Educación fixese un recorte brutal, absolutamente brutal, no persoal docente dos centros, deixando a moitísimos nenos e nenas da comarca, sobre todo aos máis vulneráveis, prácticamente fora de unha atención de calidade dentro do ensino público. Pérez incidiu nos peches dos consultorios periféricos de Taragoña e Cabo da Cruz e reclamou máis investimento en sanidade. E temos en todos e cada un dos centros de saúde da nosa comarca numerosísimas deficiencias, non só físicas, non só nos locais, sino, e o que é aínda máis importante, de recorte de persoal, tanto persoal sanitario como persoal non sanitario. O persoal de pediatría, porque estamos nunha comarca donde, a pesar dos orzamentos históricos, temos os nenos e as nenas de cada concello peregrinando ao concello do lado para poder ser atendido por un especialista en pediatría. Na comarca houbo 2 concellos que non entran nos orzamentos da Xunta e Pérez apuntou que unha das emendas contempla a construción dunha nova depuradora en Boiro por 1 millón de euros. Tamén destacou a importancia de contar con outra residencia de maiores para poder cumprir as ratios. A comarca do Barbanza, para o Partido Popular e para a Xunta de Galiza, só ten 2 concellos. A Pobra e Boiro non existen nos orzamentos da Xunta de Galiza. E, máis alá disto, que xa é bastante grave, nos concellos de Ribeira e de Rianxo fanse unha serie de investimentos que, por un lado, eran históricamente, e iso sí, históricamente demandados, e por outro lado, absolutamente necesarios. Por exemplo, as obras de saneamento que se están a facer no concello de Rianxo significan unha continuación do que se ven facendo desde o ano 2019 e que era unha necesidade imperiosa non só para o concello de Rianxo, sino para o propio saneamento da Ría da Arousa, a que o Bloque aspira que algún día este efectivamente saneada integralmente. Tamén nas nosas enmendas incluímos outro apartado para solicitar unha nova residencia para o concello de Boiro, que ben que o necesita non só o concello de Boiro, insisto, sino toda a comarca, de 1 millón de euros. E dende logo, tampouco se nos esquece presentar de novo unha enmenda de máis de 600.000 euros para que de unha vez, porque claro, unha nova residencia que agora pretenden facer con 100 prazas non soluciona o resto dos problemas de toda a comarca en ese sentido. E presentamos unha enmenda de máis de 600.000 euros para que de unha vez a Xunta de Galicia e a Consellería de Política Social bote man da adecuación do centro de día de Rianxo. A deputada nacionalista tamén afirmou que levan anos consignándose partidas que non se levan a cabo, como a da ampliación do Hospital do Barbanza ou a circunvalación de Ribeira. É unha obra que aparecía xa contemplada en anos anteriores, con unha dotación orzamentaria, que nunca se executou. Unha obra que foi prometida polo presidente da Xunta no ano 2009, é dicir, hai casi 13 anos. Pois ben, este ano aparecen, e aí é onde se ve realmente o que van destinar á variante, aparece 1 millón de euros para esta variante. Insisto, 1 millón de euros, non 9 millóns de euros como nos quixo facer crer a Consellería na súa nota de prensa esta semana. As emendas do BNG recollen unha bella demanda veciñal, a conexión ferroviaria. Tamén se inclúe a rehabilitación da biblioteca de Rianxo, o mantemento dos portos ou a conservación do Parque Natural de Corrubedo.